Estrano. Non digas estrano. Ai, a esta palabriña vaslle ter que poñer un ñ, porque é extraño. Ño, ño, ño. Sí, xa sei. É posible que te confundas por culpa de engano, que sí que é con n. É engano é enganar, pero é extraño é extrañar. Extrañar, sí. Podes utilizar este verbo en vez... Jolín, ca mosca. En vez de botar de menos, que é unha traducción literal do español, echar de menos. Por certo, unha curiosidade. Sabías que echar de menos é unha mala traducción do achar de menos que se usaba no galego medieval? Podes dicir extrañar, ou botar en falta ou botar en falla, encontrar en falta ou en falla, notar en falta ou notar en falla. E mira que palabra máis bonita temos en galego. Estrañón e estrañona. Son aquelas persoas, normalmente nenos, que botan en falta aos pais, aos avós, aos amigos. Eu mesma sonche bastante estrañona. Dígocho eu.